Imos coa información deportiva. Na primeira autonómica, o Cidade de Ribeira tumbou a Unión nun derbi moi igualado por dous goles a 1. O Taragoña sacou un importante punto fronte ao Lalín empatando a dous. En a costa, o Volantes de Baño reencontrouse coa vitória fronte ao Ponteceso, gañando 4 a 3. Era o partido 5 estrelas da xornada e non decepcionou. O Cidade de Ribeira recebía a un Unión líder, invicto con 13 goles a favor e 0 en contra, Pero os de Asados non puderon continuar a súa xeira e caeron derrotados nun igualado derbi disputado na fiaiteira por dous goles a un. E iso que comezaron mellores de Asados, ben plantados no seu campo, cunha liña de cinco defensas, tres centrocampistas e dous homes rápidos arriba. Os de Santa Uxía saíron dubitativos, con medo a cometer un erro que lles complicara o encontro. Pero no minuto 15, nunha acción a balón parado, Lijó non medía ben a saída e Óscar cabeceou ao fondo da rede para adiantar os visitantes. Con este gol o plan de Luisito reforzábase e puido deixar sentenciado en contra Unión se non fose polos fallos de Néstor Ismael e polos acertos dun Lijó que se estaba reivindicando a medida que pasaban os minutos. Co resultado de 0-1 chegaríase ao descanso. Logo do paso polos bestiarios, o cidade de Ribeira mellorou, meteu unha marcha máis á circulación de balón e comezou a ser moito máis incisivo, sobre todo con Joseño e Abi. No minuto 51, Abia aproveitaría un balón dentro da área para asustálo á esquina inferior da portería defendida por Real para igualar a contenda. E a partir dese de momento, só houbo un equipo que se quixo levar os tres puntos, os locais. E grazas a ese ímpetu, José Iño remataba un centro na frontal da área pequena para poñer dous ou un co que se desataba o xúbilo nas bancadas da fiaiteira. Nos minutos finais, Unión estivo a punto de empatar o encontro, pero foi imposible e o derbi quedou sin Ribeira. Con este resultado, o Ciudad de Ribeira reenganchase a loita polos postos de promoción e sitúase sexto con 11 puntos a dous do líder que segue sendo unión. Doutra banda, o Taragoña segue sen gañar, pero sacou un valioso punto no seu enfrontamento contra o Alalín, un dos equipos chamados a loitar polo ascenso. Non parecía pintar ben a cousa cando ao cuarto de hora Casal anotaba o 0-1, e no 51 Eloi poñía o 0-2 para os de Alalín. Sen embargo, a entrada de Alberto Leiño no 66 cambiaría o encontro, En apenas dous minutos, o dianteiro Rianxeiro anotaba dous goles que poñían o definitivo 2 a 2. Con este resultado, o Taragoña manténse na parte baixa da táboa con tres puntos. No grupo da costa, o Volantes de Baño venceu por 4 a 3 ao Ponteceso. Pesco, cun hat trick foi o homem encargado de darlle a segunda vitória aos de Muros, nun encontro que tiveron controlado a Meirande parte dos minutos. Con esta vitória, o Volantes de Baño ascende uns postos na clasificación e ponse con seis puntos.